Estamos de volta da publicidade, amigos, e empezamos a segunda parte do programa. Imos coa sección de arte a disfrutar do mundo dos suevos. Unha vez máis, Jesús Manuel, recórdanos esa maxia dese pobo en Santa María Nai. Cando estes povos bárbaros, segundo os romanos, chegan á península, o cristianismo xa leva casi 2 séculos chegado ao noroeste e coincide esa chegada dos suevos vándalos e alanos co asentamento do cristianismo, co inicio dese proceso para asentarse dunha vez no noroeste. E iso é o que se trata nesta igrexa de Santa María Nai. Por exemplo, aquí temos unha das pezas que é a máis antiga para xustificar a antigüedade da presencia do cristianismo na Galequia, pois é unha tumba que a vemos aquí, á nosa dereita, e é a tumba do señor Victorino, que morreu na segunda metade do século IV, donde hoxe está o concello de Vimianzo, na Coruña. E podería ser unha tumba romana, pagana, se non fose por esa expresión que amosa aí impaque, é dicir, en paz, e o que di é Victorinus de 120 ou cerca de 20 años en paz. Por tanto, aínda que nos parece unha tumba moi ancestral, é unha tumba cristiana. E a carón dela está outra peza de pedra que é o que queda da tumba de outro cristiano que foi morto e enterrado en Braga, na cidade de Braga. Claro, aquela, como digo, é da segunda metade do século IV. Esta datase entre os séculos III e o V, pero cualquier persona que as vexa, se non ve a cartela, non sabe que son dúas tumbas cristianas, porque podemos ver, a simple vista, os ídolos dunha tribu ancestral. E isto nos serve para decir que as mentalidades e o cambio de mentalidade na Galequia e nesta época era bastante lento, teñen que pasar séculos para que se produzan. Tamén aquí o que vemos son dúas pezas que se gardan no Museo Arqueolóxico Provincial de Ourense e que veñen de Allariz, de Amiadoso. Esta primeira é un bloque de mármore que está decorado por todas as súas caras e, segundo as últimas interpretacións, nesta escena o que se está a representar é ou a Anunciación ou a Visitación. E non se descarta que esta peza funcionase no seu tempo como un cancel, un elemento separador dentro do espazo sagrado. A segunda peza que vemos tamén de Amiadoso, de Allariz, é un capitel entrego quere decir que non o podemos ver todo arredor, senón que está tallado na mesma pedra que segue o muro da igrexa. E ademais ese capitel, se metemos a man dentro, apreciamos que está a oco, e iso é porque na súa longa historia foi aproveitado como pía de auga bendita. Pero ademais aquí, nesta primeira parte, do que é a sala da exposición na igrexa de Santa María Nai, hai un panel que nos recorda e nos indica en que zonas da Galequia aparece unha das dúas tipoloxías de laudas funerarias que hai na exposición. Nunha anterior entrega víamos que no centro Marcos Valcárcel hai unha lauda de estola, que xa a coñecemos. Aquí veremos despois, en real, a lauda de Orante. A lauda de Orante o que ten é como un ser humano tallado en pedra, por riba da lauda da tumba, e ven cos brazos en alto, é dicir, os brazos alzados ao ceo, que é a posición clásica, tradicional, de orar. E por onde se dan? Pois no norte de Portugal, na zona de Allariz, na zona de Amoeiro e no entorno de Iria. Nesta exposición tamén se nos ofrece, por exemplo, nesta vitrina, unha colección de 6 pezas datadas entre os séculos III e o VII, e que é o que vemos aí? Pois un pouquiño de todo. Comezando polo fondo, hai unha peza metálica que é un resto de freno de boca de cabalo, e que ven de León, e que ademais leva grabado o crismón, monograma de Cristo. Despois, a continuación, procedente de Braga, hai un cachiño de vidro dunha copa que vese que está perfectísimamente tallado o crismón. Este pequeno anel, que foi atopado na Praza do Ferrol, en Lugo, é un anel que leva 3 peixes como feitos en negativo, están tallados hacia adentro,
posiblemente se empregase este anel como elemento para asinar documentos. Ao seu carón hai outro anel que procede de Astorga e se conserva no Museo de León. Ten tallado o crismón e é de principios do século IV e nos está falando do moi antiga que é a sede episcopal asturicense. Xa se sabe que en Astorga documentase polo menos a presenza do bispo Basílides no século III. Pois é un deses documentos materiais que nos falan da antigüidade da sede episcopal de Astorga, que é unha das sedes máis antigas da península. A continuación, eso que parece o cuelliño dunha botella non é tal cousa, é de vidro, de color azul cobalto, e non ten tapón, como podemos observar, o que ten é unha cruz patada, e está en relevo. Posiblemente este elemento de vidrio tamén se empregase para asinar documentos. Ven de Lugo, e o último é unha plaquiña de azabache que tamén ten tallado o crismón, e esa procede de Braga. Na seguinte vitrina, o que vemos son pezas de mármore e de cerámica. No século VI, na segunda metade, é como se volvesen a encender as luces do reino suevo e atopámonos en Braga cun persoeiro capital, como é Martín Dumiense ou Martín de Braga, que era monxe, chegou a Braga como embaixador bizantino e consigue que o rei lle faga un mosteiro nas aforas de Braga, o mosteiro de Dume, que din os nosos amigos portugueses, nos decimos o mosteiro de Dumio, e del foi abade, despois bispo, e por fin arcebispo metropolitano de Braga. Con Martín de Dume se produce a conversión dos suevos, que máis que un milagre o que foi é un interese, porque estamos vendo nesta exposición que esos bárbaros, según os romanos, imitan sempre a cultura romana, e cando chegan aquí a Galicia queren ser como os galaicos romanos, e se estes son cristiáns, eles tamén. Entre outras cousas, como decían, porque así poderían chegar a ser bispos, como así sucedeu no terceiro concilio de Braga. E aquí no século VI o que se fai tamén é o reaproveitamento de aras romanas, como esta tan fermosa que temos aquí. É dicir, a transición do altar do deus pagán ao altar do deus cristián, como se fai? Pois hai que preparar un hueco aí para meter as reliquias dun santo, sellar e consagrar. Esta procede de Baños de Molgas, ven da zona de Ambía, e no que ten no texto, na cartela que se lee nela, pois está no nome do Señor e despois na honra do bispo Analsum, que é un bispo pouco estudado do episcopoloxo ourensán. Como estamos a falar de Martín de Dume e todo ese ambiente da cristianización da Galicia, pois nesa segunda metade do século VI, que é o que vemos aquí? Pois un cachiño do que queda, do que resta do cancel da igrexa de Dume. É un cachiño de mármore, está perfectamente decorado, además con biselado, pero é o único que nos queda. E o que vemos a continuación é un dos capiteis da igrexa de Dume. É de granito e é tamén pois, entre os séculos V e VII. Como decimos moitas veces os visitantes, se estas pedriñas falaran, contaríannos as veces que a voz de Martín de Dume chocou contra este granito cando lle predicaba aos monxes, primeiro como abade e despois como bispo. Bueno, pois acabamos de ver agora uns restos dese mosteiro de Dume, nas aforas de Braga. Vamos ver outros restos, elementos fundamentais do mosteiro rupestre de San Pedro de Rocas en Esgos, que está considerado como o mosteiro máis antigo de Galicia. E que é o que vemos aquí? Pois a lauda fundacional ou conmemorativa e o altar. A lauda vai decorada todo o seu arredor coa soga, elemento alto medieval, que tamén a vemos percorrer o báculo do abade. E nese texto que vemos aí, pois, según a interpretación que del fan os especialistas, o que di é algo así como isto. O padroado hereditario desta igrexa é de nós cinco, Eufrasio, Euga, Quinedio, Eato e Flavio, que a edificamos e dotamos sendo Vitimiro obispo de Ourense no ano 573. E da lauda fundacional ou conmemorativa volvemos ver a mesma filosofía que víamos co altar romano de Molgas. Este outro altar romano, outra ara. Facemos a transición, por tanto, do deus pagán ao deus cristián. Hai que abrir un huequiño para meter as reliquias do santiño correspondiente, hai que sellar e se consagra no século VI. Pero
hai que atender á cartela neste caso porque hai doble datación, séculos 9 e 10. Eso que estamos na época do prerrománico e aí é onde se nos entende moi ben pois a decoración con estes arcos en ferradura, por 1, 2 e 3 caras da ara. E deste outro lado que vemos pois son fermosos restos, como o que está aí na esquina, que é o friso decorativo que nos queda da igrexa de San Trocado de Guimarães, en Portugal, que é dos séculos 6 e 7, a que vemos na esquina. E na vitrina de cristal hai unha peza de mármore que é outro fragmento, neste caso de pilastra de cancel, que é o que estaba na fermosísima igrexa bracarense de San Frutuoso de Montelius. Esta outra peza é un fermosísimo capitel de Guntín, en Lugo, está feito co mármore do Incio, e, como nos din os especialistas, pois parece representar dun xeito minimalista ou sinxelo o clásico capitel corintio. Pois leva as follas de acanto con este nervo, o ápice decorado, e despois vai alternando no terceiro nivel esta especie de pulseira ou de torque arredor do capitel, que tamén está oco porque tamén se reaproveitou como pía de auga bendita. E por este lado vemos dúas grandes obras, é dicir, de granito. Este é o capitel que pertenecía a unha capela próxima á igrexa de Santa María de Galegos, cerca de Barcelos, en Portugal. E o outro formou parte da Catedral Metropolitana de Braga. Por tanto, se ese granito dese capitel poidese falar, contaríanos como mínimo os 3 concilios de Braga que se celebraron naquela catedral. Esta peza, apareceu nas escavacións da Rúa dos Marchantes, moi próxima á Catedral de Braga. Nesta segunda metade do século VI, que estamos tratando agora, nesta parte da exposición, é cando se nos asenta o cristianismo na Galequia. E unha vez que se asenta, que eso ocorre cando se celebran xa os 3 concilios de Braga, aparecen en escena a élite eclesiástica xunto á élite civil, e estas dúas élites para o día a día non van empregar cualquier material, sino que o van importar. E fixádevos aquí como da élite eclesiástica nesta vitrina todo o que vedes aí, toda esa cerámica é de importación e aparece en Vigo. Un pé dun cáliz de Túnez, restos de pratos, fontes, etc., con motivos cristiáns, e aí ao fondo está o famoso, tan famoso como polémico ungüentario de Vigo, dos séculos 6 e 7. E aquí sempre aproveitamos para decirlle á xente que aquelas persoas que todavía teñan o mantra ou a falsa idea na cabeza de que Vigo é unha cidade con pouca historia, téñeno que quitar para non pecar de ignorantes, porque isto está demostrando que Vigo xa ten moito que decir no século V e no século VI, polo seu porto. Toda esta cerámica aparece nas escavacións da Rúa Rosalía de Castro, no Areal, e tamén na ampliación do túnel de Beiramar. E non só empregaban cerámica de importación, tamén para a función litúrxica diaria, as actividades litúrxicas, o metal como este xarro litúrxico do século VII que ven de Braga, ou aquí nesta vitrina vemos unha patena, o mango metálico doutra patena cun crismón, unha cruz con astil, un sello para sellar as hostias, é dicir, cun crismón, e de Villafáfila, Zamora, do Museo Zamorano, veñen aquelas 3 cruces, que unha é de ouro, outra de bronce e a terceira de latón. E aí vemos tamén unha peza de mármore que foi atopada en Mérida, que é o coñecido como altar de taboleiro de altar de Mérida, que o vedes en vertical, pero estaría en horizontal como mesa para a celebración da misa. Se os membros da élite eclesiástica, como acabamos de decir, non usan cualquier material para o día a día, cando morren tampouco se enterran como cualquier mortal. E aquí temos a proba, vemos a miña dereita unha representación da lauda en mármore que cubría o sartego onde foi enterrado, ou metido, mellor dito, Idacio de Chaves. Idacio, que é o autor da famosa crónica no século V. E sería unha lauda de mármore, xa vedes a decoración que ten, e nesa lenda que ten aí arriba en latín, o que di algo así é como encerrado en precioso mármol, contuve el tierno cuerpo de quien llevó el nombre de Idacio, destinado a las eternas moradas. Deste lado temos unha
peza de pedra pequena pero moi fermosa, que é o epitafio dun neno, aí o que di é Serenianus, siervo de Dios, vivió 4 años e descansó en paz el 24, creo recordar, de novembro do ano 541. E aquí está a lauda de pedra, a lauda de Alepius, que procede do Museo da Catedral de Ourense, foi atopada en San Xoán de Baños de Bande, e, se vos fixades ben, é unha peza reaproveitada, porque esa esquina é unha cornisa dun edificio. E xa por último, nesta sala dedicada á consolidación do cristianismo na Galicia, vemos unha lauda de orante. Como dixen antes, xa coñecemos a lauda de Estola, agora faltanos por coñecer a lauda de orante. Fixadevos que na pedra hai como unha representación, parece o dibuixo infantil dun rapaz, que imita unha especie, algo como se fose o corpo dunha persoa, pero na esquina vese a cabeza e os brazos, é dicir, en Y están os brazos en alto, posición de orar. Pois esta aparece no entorno de Padrón e se conserva no Museo da Catedral de Santiago de Compostela. Neste mapa, que teño a miña dereita, o que se representa é en que zonas da Galicia aparecen as outras laudas, as de Estola. E fixadevos como hai unha boa morea delas no entorno de Braga, no norte de Portugal, ainda máis ao norte, no entorno de Ourense e no entorno de Iria. Isto nos está dicindo non só onde aparecen, senón por onde anda a poboación na Galicia e, sobre todo, por onde se nos está, digamos que, asentando o cristianismo. É unha época realmente fascinante, é unha época que non só podíamos decir fascinante, sino tamén emocionante. E é a época na que aparece un documento que moita xente non coñece e é o parroquial suevo, que é a radiografía, fotografía das parroquias de toda a Galicia, que nos indica como estaba organizada a Galicia no século VI, xa que non estamos na época do Imperio Romano. Pois ata aquí chegou, amigos, o noso programa de hoxe. Xa saben que seguimos en contacto en rompecabezas@telemiño.com. Grazas por estar aí e acompañarnos.